Imos que a información deportiva. Tres regatas protagonizan a Liga Galega de Traiñeiras esta fin de semana. A Liga A e a F desprazanse ao Grobo, mentras que a B dispútase en Ribeira. A Liga Galega de Traiñeiras regresa esta fin de semana cunha nova xornada nas tres categorías que se disputan. A Liga A vivirase o sábado no Grove, mentres que a B e a feminina desenvolveranse o domingo, a primeira en Ribeira e a segunda tamén no Grove. A primeira categoría masculina arrancará a súa competición ás 4:15 da tarde do sábado coa disputa da 15ª bandeira Virxe do Carme. O Porto de Pedras Negras será o punto neurálxico da competición, na que Cabo da Cruz buscará a súa cuarta vitoria da temporada en 5 probas. Os crucenses parten cunha lixeira vantaxe na xeral, logo de encadear 3 triunfos, en que Samertolameu o segue de preto con só 3 puntos menos, mentres que o podio o pecha Tirán Pereira. A Liga B recala novamente na comarca, nesta ocasión chega a Ribeira despois da estrea da competición que se viviu na Pobra do Caramiñal. As augas que bañan o Porto da Guiñó serán o escenario no que se desenvolva a competición, na que a embarcación local loitará por deixar a terceira bandeira Concello de Ribeira na casa. Un dos favoritos é Rianxo, primeiro clasificado, e Salgado Perillo pisa os talóns ao ser segundo e ter só 2 puntos menos. Puebla é terceiro, mentres que Cabo B segue quinta e Ribeira é sexta. A competición arrancará o domingo ás 12 do mediodía. E a Liga F trasladase ao Porto Meloxo, onde estará en xogo a segunda bandeira feminina Concello do Grove. Cabo da Cruz, quinta na xeral, agarda seguir na súa dinámica ascendente, mentres que Rianxo, que é sexta, quere optar a mellorar posos na clasificación, o igual que Esteirana, sétima. As embarcacións comezarán a competir o domingo ás 12 do mediodía. O Club de Remo Cabo de Cruz afronta con confianza esta nova xornada en todas as categorías. Equipo a manter, só teñen unha regata o sábado, despois aproveitar para sumar kilómetros, pois supoño que igual van entrenar a Aguiño para buscar un pouco, aproveitando que tamén é regata ali en Ribeira do equipo B, pois un pouco para que atopar un escenario onde se mova un pouquiño máis o mar, pensando xa nun Teresa Herrera ou incluso nun playoff, se chegamos a remar nel. Pero bueno, sí, hai que ir paso a paso, estamos aínda en xullo, a temporada é larga, pero bueno, sí, e depois, como dixen antes, cos outros equipos, igual, intentando dar pasiños hacia adiante. Os equipos da comarca teñen unha nova oportunidade de ir ascendendo pouco a pouco na clasificación.